Pilar, imos a lembrar que é o que che gustaría, vale? Dese compañeiro. A Pilar gustaríalle un home, un compañeiro que fose máis ou menos da súa idade. Pilar ten 81 anos, ela di que anos arriba no abaixo, que tampouco pasaría absolutamente nada. De preto, non ten problema en desplazarse, gustaríalle que ese futuro compañeiro, pois si tuvese medios para desplazarse. Dinos, Pilar. Ti ves desde Cambre, lembramos, vale? Un home que sexa activo, pois que lle guste saír, bailar, facer cousas, ir de excursión ou de viaxe, como te contabas antes, e que lle guste eso, sobre todo bailar, que é a súa gran paixón. Collemos o teléfono. Ai, Dios mío. Tranquila, Pilar, imos levantar o teléfono. Que tal? Moi boas tardes. Buenas. Hola, con quen falamos? Con Ricardo, Ricardo, desde onde nos chamas? desde Arteixo. Desde Arteixo, que estaba en pretiño de Cambre. O De noso Arteixo, de público ven de Arteixo. onde é o noso público. Ademais, Sí, bueno, eu non estou dentro do Ayuntamento de Arteixo, Vale. pero estou nuns arrabaldos, Vale, na no... beira da playa de Barrañán. Ah, bo sitio, sitio. Sí, de cerca de Arteixo, Pilar, estános dicindo, máis ou menos por ali. A 3 kilómetros de Arteixo. Vale, a 3 kilómetros de Arteixo xa te temos ubicado. E cantos anos tes? Teño 89 anos. Pero dinos ademais que estás feito un campeón, Ricardo. De momento estou ben de salud, non tomo medicamento ningún. De momento estou ben. Gústache sair a pasear? Saio todos os días a xogar a partida, a pasear, e vou comer afora, case todos os días. Vale, tamén che gusta. E bailar? Bailar hai 20 anos, e non vou aos bailes, porque aquí non hai baile de jubilados, e tuve 10 anos cuidando na miña muller. Claro. Entón, se ora tuveras unha compañeira que che acompañase a un baile, animaríaste, No. Ricardo? Iba perfectamente. Ibas de boa gana, a que sí? Sí. Claro, porque tamén estás só. Sí, estou solo. E o mellor pásache como o Pilar que non te atreves a facer cousas por estar só. Bueno, o único que teño aquí un entretenimento, porque eu vivo nunha casa da aldea, teño aquí 2 tractores, traballo unha pisciña de terra aquí na beira da casa para botar unhas fabas para min, e unhas verzas para unhas galiñas que teño, e nada máis. Teño fincas que as vou limpar co trator, pero as outras fincas non as traballo para nada. Bueno, vese que estás en forma, eh? De momento estou ben. Bueno, e viaxar, gustaríache viaxar por aí? Viaxar, eu podo lle dicir unha cousa. Dígame. Viaxei moito, e ainda fun este ano a Portugal, pero fun no bus, non fun no meu coche. Claro. Porque eu no meu coche agora, por exemplo, para ir a unha capital ou eso, non me atrevo. Non é dicir que non pode ir, pero é que non me atrevo. Bueno, pero de excursión, por exemplo, sí. Sí, de excursión, sí. Excursións é Justamiri, e tamén Bermundo, porque eu aquí todos os días vou xogar a partida, e vou, en fin, aquí cos veciños todos, vou todo pola beira da playa, andamos por aquí. Marisa, queres Tomar un saudalo? café, comer. Queres saudar a Ricardo, Marisa? Saúda? Pilar. Pilar, perdón. Podes saudar a Ricardo, Pilar. Buenas tardes, Ricardo. Soy María del Moi Pilar. buenas. ¿Cómo se encuentra? ¿Bien? Eu encontro-me ben. Pois eu tamén. Cando queiras, te dan o teléfono e chámame se queres. No, damos a ti, vamos a dar a ti o de Ricardo. Ah, bueno. Claro, Vale. mellor. Ti vives mesmo en Cambre? Sí, eu vivo mismo en Cambre. Ali en Pero a dirección non a deas, vale? No, A dirección esa dirección non non a a damos. Ata Cambre podes conducir ti, non, Ricardo? Ata Cambre podes ir ti conducindo sen problema. Sí, home. Eu podo ir hasta Cambre conducindo, e eu conducir de momento non teño peja ninguna. Vale. Bueno, pois de paso leva a rozadoira e prepárase un pouco a leira ali, porque Pilar
Pilar non está para iso, dixo. Ai, non, o trator hasta Cambre non levo, No, pero mira, si vos interesa conocervos aquí no noso plató, non sin ningún problema, Vamos che buscar, non fai falta que veñas no coche hasta aquí, Ricardo. Vale. A ti importaríache? Non me importaría nada, pero eu primeiramente quería saber como é a persona e que ideas ten ela, porque eu vou dicir, eu de momento da miña casa non quería marchar. Porque eu teño aquí unha vivienda boa, teño un ascensor, teño... En fin. Escoita, Ricardo. Non ten que ver que marcho un día... Claro, pero eso mismo... un día... Sí, escoita. Pero aí coincidides, porque Pilar tampouco en principio buscou unha persoa para convivir, senón pois para compartir cousas. Compartir un viaxe, un baile, unha comida... Vale, para iso eu estou disposto cando queiro, para ir unha excursión ou para o que sea. Pois entón facemos eso. Damoslle a Pilar o teu teléfono, Ricardo. Vale. Vale. Vale, pois que me chame cando queira, que me chame que eu estou aquí. A calquera hora estás disponible, verdade, Ricardo? A calquera hora, Vale. Digo, hasta as 12 da noite, hasta as 12 da noite é raro que durma. Ai, bueno, non te deitas cedo, Non, deitarei. Eu tiña a televisión na cama, veño para a habitación, pero dormir durmo moi pouco. Ricardo, moitas grazas por chamar. Pilar, queres darlle as grazas ou... Gracias, Ricardo. A ver si nos vemos y ya está. Vale. Gracias. Hasta luego. Gracias, un bico, Ricardo. Vale, ala, un bico. Gracias. Aquí. Pasamos o número de teléfono de Ricardo, vale? Mais o resto das persoas que chamaron ao programa, vale? Vale. Pilar. E logo xa, pois, falades entre eles.